Ola, moi boas tardes, queridos amigos e amigas ointes. Benvidos a Todo está nos libros, este programa de divulgación cultural onde cada vez que nos achegamos pois a fin de semana ou algún que outro rato de lecer, queremos que aproveiten moi ben ese tempo pois lendo vos libros, tendo boa lectura nas mans. Nesta tarefa de recomendar boa lectura levamos xa nela dende hai moitos anos e sempre contamos coa colaboura inestimable do Servizo Público das Bibliotecas de Oleiros. Hoxe, ademais, temos pois a autoridade máxima, a nosa bibliotecaria Mariluz Corral, dende a Biblioteca Central Rialeda de Perillo. Mariluz, boa tarde, benvida. Ola, boas tardes. Bueno, Mariluz, comezamos como sempre a ver se somos quen de plantar esa semente do bo hábito da lectura nos máis novos da casa. Hoxe, por onde comezamos? Polo público infantil ou xuvenil? Infantil. Moi ben, pois que lle recomendamos? Pois ben, o libro que imos recomendar titúlase O dragón que cambiaba de conto cada vez que esbirraba. Este libro ten ilustracións de Miguel Anxo Prado, os textos son de David Aceituno e está publicado en El Patito Editorial. Miguel Anxo Prado, como os nosos ouvintes saben, é un dos ilustradores galegos máis importantes, tanto a nivel do Estado español como internacional, é membro da Real Academia de Belas Artes e algunhas das súas obras son Ardalén, coa que lle concederon o Premio Nacional de Cómic no ano 2013, que xa foi recomendado neste espazo, Trazo de Tiza, que lle valeu o recoñecemento internacional e varios premios, Belo Horizonte, Crónicas incongruentes, Fragmentos de la Enciclopedia Délfica, Mansión dos Pampín, Manuel Manantial de la Noche, bueno, e podríamos continuar, ¿no? Páxinas crepusculares, un longametraxe de animación que é de Profundis, etcétera. Ademais do Premio Nacional de Cómic, foronlle concedidos outros galardóns, tanto españois como internacionais, e no ano 2007 o Salón do Cómic de Barcelona otorgoulle o Gran Premio do Salón a toda a súa traxectoria. E David Aceituno naceu en Badalona, é licenciado en Filosofía pola Universidade Central de Barcelona e ten obras infantís como Besos infantís e xuvenís como Besos que fueron e no fueron, Regálame un beso, Ensueños, Encantadas, etcétera. O libro que recomendamos hoxe, O dragón que cambiaba de conto cada vez que esbirraba, é unha fermosa obra ilustrada por Miguel Anxo Prado e que nos fala dun dragón chamado Mocoso Dragón, que esbirra, se os nenos non saben o que significa esbirra, é que estornuda con moita facilidade, e de Ernesto Felino, que é un gato alegre e espabilado, que se ofrece a resolverlle o problema ao dragón, o problema de estornudar con tanta facilidade. O dragón quere cambiar de conto, está neste conto pero non está contento, ele está obligado. Claro, non está a gusto, vamos. Non está a gusto, porque hai un cabaleiro que sempre lle gaña todo. E ademais, porque os seus esbirros, é dicir, os seus estornudos, espantan a princesa, unha princesa que aparece no conto. Entonces, o Ernesto, o gato, proponlle, se fósemos en globo a casa dos tres porquiños e o lobo, e unha vez que yo dixo, achégalle unha rosa, ao acercarlle a rosa ao dragón esbirra, é dicir, estornuda, e de repente caeron nun conto onde os tres porquiños estaban comendo co lobo unha sopa de verduras riquísima. Que sí que cambiou contos. Claro, e así poderíamos continuar indo de conto en conto, é dicir, que cada vez que o dragón vai esbirrar, saltan a outro conto. Pero claro, eu non vou ir dicindo todos os contos que pasan, porque o importante é que os nenos e nenas ou os seus pais e nais que nos escoitan, pois que collan o conto na biblioteca, que o leven e que o lean. O que si lles poido decir é que estamos ante un divertido álbum cunhas simpáticas e fermosas ilustracións realizadas coa mestría que caracteriza ao magnífico ilustrador que é Miguel Anxo Prado e que é unha obra que temos nas 7 bibliotecas e que recomendamos para nenos e nenas a partir de 6 anos aproximadamente. Seguro que lles gusta. Pois a verdade é que sí, porque pinta sobre todo moi divertido, non? A historia, pode ser unha auténtica delicia. Esta nada máis que témola na Biblioteca Central Rialeda? No, nas 7 bibliotecas. Sí, perfecto. O dragón que cambiaba de conto cada vez que esbirraba, hai non nas 7.
poden o coller en calquera delas. Ou seja, temos aí unha accesibilidade máxima, Total, 100%, non hai desculpa. Bueno, e agora tocalle xa o turno pois o noso público adulto. Que lles recomendamos xa aos maiores? A ver. Ben, pois para mozos, mozas, adultos e adultas, o libro que vou a recomendar é unha novela gráfica. Titúlase El jugador de ajedrez e está basada na novela de Stefan Zweig. El jugador de ajedrez é de David Sala, é de decir que as ilustracións son todas del, e o guión, e está publicado en Astiberri. A obra, novela de xadrez de Stefan Zweig, foi libremente recreada polo ilustrador francés David Sala. E Stefan Zweig, para as persoas que non o coñezan, naceu en 1881 e morreu en 1942, foi un escritor austríaco, doutor en filosofía, que viviu a finais do século XIX na primeira metade do XX, de orixe xudeu, aínda que a religión xudía non formou parte da súa educación, de conviccións antibelicistas, e que as súas obras foron incluídas en 1933 nas listas dos nazis para a queima de libros. Este autor, Zweig, no que se basa esta novela gráfica que recomendo, pois ten moitas outras obras, no? Como 24 horas en la vida de una mujer, Ardiente secreto, esta recomendámola xa neste espacio, ou outras como El amor de Erika Igual, Miedo, Carta de una desconocida, Clarisa, etc. El jugador de ajedrez, que está basado nesta novela de Zweig, está moi resumido, hai un guión, que é o guión que utiliza o ilustrador David Sala para facer todas as ilustracións, e dinos que un barco diríxese a Argentina e, entre outros pasaxeiros, atópase o campeón do mundo de xadrez, unha persona curiosa que ganou todos os torneos en Estados Unidos e que agora se dirixe a Argentina en busca de novos triunfos. Comentan que é unha persona bastante inculta e non se comprende como pode practicar o xadrez con tal maestría cando ten tan pouca cultura. Un pasaxeiro tiña curiosidade por falar con el e decide, como parece ser que é unha persona que é moi difícil a chegarse a él, pois decide organizar unhas partidas de xadrez no barco para atraelo. A estrategia funcionou e o campeón xéntese atraído, e como as persoas do barco que estaban dispostas a xogar son moi inferiores como xogadores, ao campeón, son menos expertas que el, pois el proponlles que xoguen todos xuntos contra el. É dicir, el move unha das pezas do xadrez e apártase hacia un sillón e, mentres tanto, os outros deliberan entre todos que peza van a mover eles, non? Bueno, así que vai xogar contra todos. Pero entre todos os que están ali destaca un home que coñece as xogadas das partidas máis importantes do mundo. É un home que tuvera un bufete de abogados en Viena, pero que foi detido polas SS, encarcelado nunha habitación dun hotel coa intención de sacarlle información sobre as principais fortunas do país que eles xestionaban. Despoxárono de todos os seus obxetos persoais e na habitación nada, a soidade absoluta, non tiña nada que facer, nada que oír, nada. Así pasaban os días nun baleiro total ata a desesperación total del, no? Todo este guión deste libro estaba basado, como xa dixen, en novela da xadrez de Zweig, e que debemos decir que foi o último texto escrito por este autor en 1941, antes de suicidarse. Nel presenta unha denuncia desgarradora da barbarie nazi e da tortura psicolóxica. Foi publicado de forma póstuma no 43, está considerado unha obra maestra. David Sala recolle isto, fai o guión e asegúranos que se trata dun texto que resoa no contexto político actual. O que vou a ler son palabras textuais, ou polo menos eu collinas en internet, de David Sala, que non mas achaquen a min, e que di: polo tema do triunfo da barbarie e da brutalidade fronte á cultura.
o humanismo e a imaginación. E destaca que, aínda estando lonxe do que acontecía en 1930, vemos rexurdir unha atmósfera particular que desgraciadamente lembra as ideas inquietantes e nauseabundas daquel período. Xa digo, son palabras textuais do autor, de David Sala, que é o que fai o guión e as ilustracións desta obra. David Sala nesta obra realizou unhas ilustracións magníficas que catan a inquietude do texto e a angustia de Sveig, cuns personaxes moi expresivos, un aspecto exterior que reflexa a súa personalidade. É un libro que está publicado nunha moi boa edición e, ademais do cómic, da novela gráfica propiamente dita, ao final hai varias páxinas extras con estudios de personaxes e de cores. É un libro que recomendo vivamente, que se lee prontísimo, pero claro, despois tamén hai que gozar coas ilustracións. E é unha novela gráfica que temos na Biblioteca Rialeda e na de Santa Cruz, El jugador de ajedrez, e se alguén quere antes ou despois ler a propia novela de Stefan Zweig, témola en galego en 6 bibliotecas, en Rialeda, neste momento está prestada, pero pronto a van a devolver, en Santa Cruz, en Dorneda, en Mera, en Lorbé, en Oleiros, e en Oleiros incluso tamén o temos en castelán. Pero bueno, a que recomendo hoxe é a novela gráfica El jugador de ajedrez, de David Sala. A verdade é que ten moi boa pinta, tanto a gráfica como a outra. A verdade é que sí, te deixas intrigado. Claro. Bueno, teño entendido, Mariluz, que estades aí argallando un novo clube de lectura. Non vos chegaba coas tertulias, con todo, bueno, todo o que facedes, todas as actividades, todos os contacontos, que todavía ides a máis e agora metidos a facer un clube de lectura de literatura fantástica. Pois sí, queremos organizar un novo club de lectura de literatura fantástica que é como un punto de encontro para conversar sobre libros deste xénero literario. Solamente vai ser deste xénero literario. Partimos da idea de que compartir as lecturas proporciona un maior goce e unha visión máis amplia e enriquecedora das mismas, e con un carácter totalmente lúdico, pois intentaremos achegarnos a estas obras, non? Para as persoas que estén interesadas, deben inscribirse na Biblioteca Rialeda, tanto vindo por aquí como chamando por teléfono ao 981 63 95 11. O número máximo de persoas admitidas será de 15 e reuniránse unha vez ao mes. Posiblemente empecemos sobre o 15 de febreiro aproximadamente, bueno, vai ser os venres pola tarde, aínda non está a hora definida totalmente, pero será alrededor das 6 da tarde, e a actividade é totalmente gratuita e a biblioteca proporcionará os libros a aqueles participantes. Mira que ben. E nada, lévano para casa e ao mes seguinte pois coméntase, pero é solo de literatura fantástica, Vamos, para mozos e adultos, mozos, mozas, adultos e adultas. Que empezades forte xa este 2019, Claro, é que non se pode un aburrir. Moi ben. Si, bueno, se me permite, como non, tamén que nas tertulias literarias no grupo B están lendo Volver a casa, de Yassi, que xa foi recomendado neste espazo. No grupo A, Vestido de novia, de Pierre Lemaitre. En Santa Cruz, Libertad, de Jonathan Franzen. E que xa temos organizado, ainda non sacamos a publicidade, pero vamos, estamos ultimando todo, as sesións da Hora do Conto e das actividades infantís, que comenzaremos o 6 de febreiro, que serán dirixidas a nenas e nenos desde 1 ano hasta os 12 anos, e que habrá contacontos para nenos e nenas de 1 a 3 anos, despois outros para nenos e nenas a partir de 4, e distintos obradoiros dirixidos a maiores de 6 anos. Vamos a repartir os cartéis e os folletos en todos os colexios e en todas as bibliotecas, pero unha cousa, bueno, para cando teñan os folletos, para cando os nenos reciban os folletos, por si as nais ou os pais non se fixan, avisar que é imprescindible reservar praza na biblioteca en que se desenvolva cada unha das actividades a que queiran asistir e que o poden facer desde 10 días antes do seu inicio, tanto chamando por teléfono
ou acercándose á biblioteca. E a parte da hora do conto e das actividades infantís, pois tamén estamos organizando a programación de actividades de fomento da lectura dirixidas ao alumnado dos centros de ensino de Oleiros. Comenzaremos con elas a finais de xaneiro, e que agora estamos ultimando pois as datas, no? Pois as datas que nos veñen ben a todos, é dicir, a biblioteca, ao monitorado e aos colexios e institutos. E nesas estamos. Que vamos, que non é pouco, vamos, que estades aí botando lume e xa as mentes andan afumeando. Bueno, Mariluz, pois nada, xa para rematar, lembramos os títulos que recomendamos hoxe para que os nosos ointes volo pidan aí ou vayan ese expositor tan fermoso que tedes aí na Biblioteca Central e nada, despedimos. Pois ben, pois para nenos e nenas a partir de 6 anos aproximadamente, O dragón que cambiaba de conto cada vez que esbirraba, que ten ilustracións de Miguel Anxo Prado e textos de David Aceituno, publicado en El Patito Editorial. E para mozos, mozas, adultos e adultas, a novela gráfica El jugador de ajedrez, que está baseado na novela de Stefan Zweig, novela de xadrez. E El jugador de ajedrez está publicado en Astiberri. Perfecto, pois Mariluz, moitísimas grazas por toda a información, por esta recomendación, se quedamos xa para vindeiros programas, de acordo? De acordo, gracias a vos. Veña, unha aperta, chao.